Teresa, que é a coordinadora de todo este proxecto, pois vai vos a presentar aos outros participantes. Vale. Muy ben. Bueno, pues, bueno, deciros que eu sou a responsable do Centro de Maiores da Fundación en Pontedeume. Vimos a presentarvos aquí o proyecto Fálame da Emigración, o valor da experiencia. Entón, este proyecto está enmarcado dentro das líneas de actuación que a Fundación ten dentro do envellecimento activo. Presento-vos, Joaquín e Carmen, son matrimonio, marcharon os dous ao País Vasco, a Eibar, concretamente. Despois está Carmen, que marchou a Inglaterra. E despois xa temos a Aurora e a José, que tamén o país de destino foi Suiza, saíron de aquí sin conocerse, a súa experiencia empezou alá. E con miña nai para Inglaterra, porque xa no meu pai a mí. Cando a guerra, meu pai teve que emigrar. Estuve en campos de concentración, bueno, en fin. Tuvo suerte que despois se encontrou con un capitán inglés, un barco de mercante, que empezou a traballar con ele. Estaban moi felices. No ano 54, no 50, tratou de levarnos a miña nai e a mí para lá. Non puidemos, porque a migración daquela non había, non era tan fácil como hoxe. Nos levou no 54. Nos culleu unha familia amiga dele, mentre se mandaba navegando, que estaba en América, cando chegámonos ali. Estivemos con a familia inglesa, nos trataron de maravilla. Eu con unha morriña terrible, porque tiña 19 anos. Entón, claro, deixei aquí todos os meus amigos, toda a miña familia. Pero, bueno, despois veo meu pai, compramos unha casa, nos fomos a vivir os tres esa casa. As primeiras navidades as pasamos miña nai máis eu solas, tomamos un huevo frito, chorando, nos faltaba toda a familia. E, bueno, foi rodando todo, despois eu empecé a traballar nun comercio de costura, que xa era modista aquí, con lo cual aquí ganaba, dábanme 10 pesetas, pero non todos os meses, non todos os... de vez en cando, e me dicían que non lle dixera nada aos outros operarios. Cando cheguei a Inglaterra me puxen a traballar, xa empecé a ganar 3 libras, que naqueles tempos eran 500 pesetas, a semana. Para min xa foi, bueno, visto non visto. E me, bueno, me fun adaptando, empecé a ter amigos, e fui un pouco, a veces, un egoísta por parte de miña, con meus pais, porque eu fora quantos meses, digamos, de 3 meses de turistas. A miña nai e meu pai estaban solteiros, se casaron ali no 54, en Inglaterra. E ao casarse, xa quedou miña nai como inglesa, porque meu pai fixo su hijo inglés. Eu me quedei xa, como ainda era menor de edad, que estos 21 anos non era maior de edad, pois tú me quedé ali. Foi para lá no 50, no 60, nos casamos. Tuven ali os meus fillos, unha filla e un fillo. Viñamos para aquí con un neno que tiña 9 anos. A mí o primeiro ano aquí foi terrible para mí, porque eu estaría moi feliz alá. Tiña todo ali. E meus pais, meu marido, meus fillos, tiña o traballo. A nena tiña 3 anos e me dicía: mamá, espera que eu sei panadera. Quería dicir que ela fora cociñeira, que antes eu era cociñeira que me fora eu. Ela se quedaba cociñeira. En fin, que foi unha vida moi bonita. Me vim para aquí porque meus pais tamén querían vir para aquí, non querían que os nenos se criaran no ambiente inglés. Con lo cual, ahora o ambiente inglés o temos aquí. Ali está. Daquela estábamos con 20 anos de retraso, pero que ahora tamén isto evolucionou un montón. E bueno, vieron para aquí, cuidadinha que son felices aquí, están contentos, teñen as súas familias, e ahora tamén estou moi contenta. Bueno, papá, mira, papá, é outra historia tamén. Antes, se había unha familia rica, é un... tiña un fillo e conocía unha muller pobre, non a quería. Miña nai estuvo servindo hasta que se foi para Inglaterra. Entón, eu fun, a me criaron a mí na casa de miña abuela. Meu pai foi facer a mili. E cando fixo a mili, veu para casa. E claro, se dían que non querían a miña nai, que non.
con lo cual reenganchou que era na marina, era fogonero. E veu a guerra. E cando a guerra, pois, aí houve dos barcos que se enfrentaron un ao outro. E ao final, onde estaba meu pai, o barco, pois, viviron todos, os outros non, foron para o fondo da mar. E cando chegaron a ese extremo, daquela Franco, ou quem fora, dixeron que os que quedaron nese barco que viñeran para España que non lhes pasaba nada. Nada. Os que viñeron para España foron para baixo, para o mar. Primeiro foron os tiburos. Os outros se foron, se escaparon, foron para... Meu país tuvo un campo de concentración, un Argel, comendo mondas de patatas, bueno, do peor, cheo de piollos. Ahora non hai, pero a veces tamén hai. E les pasou, bueno, fatal, fatal, fatal. E nada, despois que Estrasburgo foi para encontrar este capitán, que foi e deu o traballo sin conocerlo de nada. Meu pai era un benedito. Non era porque fora meu pai, pero era. Terraza de Sábora xa estudia inglés, claro, claro, es que... Se vías a Galá, pois van a saber defenderse perfectamente. Sí, pero sí, vos creo que non estudiades inglés no colegio, ni alemán. Eu estudiei antes de irme para lá, a ver, me puxen aí nunha clase particular en Ferrol, que eran nativos de Inglaterra. Bueno, foi unha clase, pero claro, que aprendes? Table, chair, dog, cat, non aprendías nada. Por lo cual, cando nos fomos en el barco para Inglaterra, había en el camarote, iba mi madre e yo, ingleses. E bueno, eu iba a camorriña, que me metí no camarote, xa non sabía de él. Un equipo que me mareaba, bueno, que xunte de mí. E me falaba, me dicía a miña nai, pero non se entendes, mamá, non. Pois cando empecé a falar inglés, foi cando me metí con 40 personas traballando, cosendo, aí sí, aí tuve que aprender inglés. Sí, non me quedou outra, e sí, estupendamente. E agora non me pon medo falar inglés. Non é tan fácil escribilo, me leva máis tempo. Pero bueno, falar falo. E xa levo aquí 40 e pico de anos. E canto tempo estuvo ali? Canto tempo estuvo ali? 17 anos. E que lle chamou a atención por chegar ali? E que habería as cousas que había ali, que había lá, que aquí non había? Eu me tei nunha casa moi pobre, moi pobre. Con dicixe, miña nai estaba servindo. Miña nai empezou a servir en Campo Longo, que foi donde nacía. Despois de Campo Longo foi para Ferrol. Estuvo con un ministro de Marina que iba a Madrid. Eu vi a miña nai unha vez ao mes. Entón, que botaba de menos? Eu me criei con miña abuela, entre miña abuela e meus tíos en Ferrol. Non tiñamos donde bañarnos. A mí me bañaban, porque agora esta xente, juventú, e todos, que se non temos dos cuartos de baño, non nos chega. Vale. Bueno, a mí me bañaban nun balde da vaca. Como a cousa... Tiña de roupa. Ou unha tiña de roupa. Mira, é como o salvado que lle botaban a vaca, ali, pois salíamos, e metí como... Non teníamos cuarto de baño. Teníamos que ir a la huerta. Caso como da muller, fomos a Euskadi, a Ibar, recién casados, ou case recién casados. De unha de mil. Un ano antes de porque fuiste tú. Fomos a Euskadi, e ali un primo, que foi o que nos facilitou un pouco, porque entonces ter un primo, ter un amigo en calquer outro sitio, influía bastante, sobre todo fora de España, que o idioma, pero bueno, o caso meu non era, falabas o vasco, pero casi estaba prohibido, igual que falar o gallego aquí naqueles tempos, entonces había que falar un castellano que moita xente casi non sabía falalo. Chegamos ali, como calquer outra parexa empeza a súa vida en un sitio, non había, era moi difícil conseguir unha vivienda, si había moito traballo, había máis postos de traballo que máis talleres e fábricas que viviendas, era moi difícil, porque non había, non é que non houbera cartos para compralas, pero si non había viviendas, había que compartilas con outras persoas ou con outras parexas ou con outras familias. Entonces aí foi donde se empezou, chegamos aquí, ao marcharnos de aquí, pois sentímolo moito, deixar a familia, deixar os amigos, deixar as costumbres. Chegamos ali, outros costumbres, outras formas de vivir, era máis, mellor vida, mellor nivel de vida.
Ao ver traballo había cartos e vendo cartos, pois hai todo o demais. E para ser xoven, máis fácil todavía. E así empezamos traballando, como digo, tuve que aprender un oficio, porque eu cando máis era aquí era zapateiro, tuve que traballar ali casi un ano de zapateiro, pero era moi... Era moi preso, era moi sujeto. Entonces era un chaval, tiña ganas de andar por aí paseando, había bailes, bailes populares, bailes ao aire libre todos os jueves, jueves popular que se chamaba, había baile organizado por unha banda de música que tiña aí, vale, entonces. Bueno, entonces cambiéme a... Sobre haciendo primo, cambiéme a... aos talleres de maquinaria e ferramenta, tuve que aprender o oficio de pintor, pero o máis sentido foi o ter que deixar a familia, os amigos, as costumbres. Más fácil, pero moito estirando dinheiro, e moito traballando. E daba a miña moito aprecio as cousas. E nos, cando nos casamos, non teníamos un céntimo. No? Eu cosín pa fora, pero cosín pa fora, aos 14 meses naceu o neno, eu atendí o neno, eu facía comida, eu facía limpieza, eu iba a curar. A todo correr, que andaba como un moinho de vento. E despois, a ver, tiñas que quitar o principio para a renta, daquela pagábamos 1.500 de renta. Joaquín, ti ganarías 5.000 pelas. Sí, te axudaba eu, que aunque non era pequeno, eu cosía. Mira, despois, pues, metímonos nun piso, pero a min, cando me quedaba 100 pesetas ou 150 pesetas, eu levaba esa cartilla. E ora reiríades vos dos, porque era 150 pesetas ou 200. Pero eu viña contentísima, porque de antigua só non levaban 50. E eu dixe, gracias ao que eu tamén cosía. Quizás, se o xe fora, non cosería, porque era moita esclavitud. Eu estuve acostándome moitos anos ás 3 e 4 da mañá, moitos anos. E outro día levantarme, cando Joaquín se iba por taller, eu entonces preparaba o neno, e ás 8 e cuarto ou así, ou 8:20 salíamos ao colegio, que igual unha nevada hasta a rodilla. E despois ir buscando o neno, xa deixaba a olla posta, porque Joaquín viña para unha. Eu tiña que, a ver, moitas veces Joaquín comendo, eu iba buscando o neno. E si, así pasábamos todo o tempo, todo o tempo. Foi moi duro, quizás, a mí nunca me importou traballar, non? Porque toda a vida traballei. Pero quizás foi moi duro ao principio, cando eu fui de onde meus pais, porque eu nunca había salido de casa. Entonces, cando salí, eles pensaban como se me fora po cementerio. Porque eu nunca vin a nadie chorar. Os 3 días de casarnos, xa nos viñemos. E a añoranza da familia é moito, moito. Eso que daquela, non había teléfono. O sea, se querías falar, miña nai non teña teléfono na casa. E tiñemos que vir ao Puente de Ume. O sea, teñían que vir ao Puente de Ume igual nunha carta, porque papá escribía igual dúas ou tres cartas á semana. E viñamos a Puente de Ume, teñe mamá, estate en Puente de Ume que xa che falaré. E tantas cousas que non tedes, que hoxe tedes, non había luz, non había ni luz, ni agua, ni bat, ni cuarto de baño. Que bañarse nunha tina moi grande. É o que non a tina, non se baña. Sí. Así, ou lavábase como pudera. É moi bonita porque sempre que se faga porque se quere, aprendese culturas, aprendese idiomas, sí, aprendese costumbres. Pero eu, si a persona que non tuera necesidade e que tuera que dice, bueno, é que eu non quero salir da casa porque non teño necesidade, eso sería bonito, non ter que salir o que non queira salir. Eu tuve que emigrar porque mis padres han emigrado a Suiza en el año 62. Aquí non chegaba para comer. Eu teño unha hermana que estaba enferma. Necesitábamos comprarle el medicamento, ese medicamento había que traerlo de fuera, el dinero no llegaba, mi padre iba a la pesca, mi padre trabajaba en Bazán, entonces tuvo que salir para afuera, para Suiza. Por mediación de una persona, le dijeron que en Suiza pedían torneros, mi padre era tornero de y entonces pues escribió a Suiza y le dijeron,
que sí, que viniera, que ya había trabajo para él. Y se marchó. Nosotros no podíamos ir, porque de aquella iban los hombres solos, las mujeres tenían que quedar. A los 6 meses, está mi padre allá, mi padre marchó en mayo, quedábamos yo y mi hermana y mi madre, mi hermana muy malita. Mi padre a los 6 meses quiso que mi madre fuera para allá, buscó el permiso para ella, tenía el trabajo y pudo marchar mamá. Pero yo, nosotros no podíamos ir. Entonces mi hermana quedó con mi abuela, yo me quedé con una tía, hasta que pasaron 3 años. No habían venido, no habíamos visto a mis padres. En el año 64, en Navidades del 64, vinieron mis padres a Galicia, a saber la vida de sus hijas, su familia, y yo y mi hermana, yo más, me agarré a mis padres y les dije, no, vosotros no marcháis sin nosotros. O todos juntos, o ninguno. De aquella yo tenía 11 años. Llevaba un baúl grande lleno de mantas y sábanas porque pensaba que allá en Suiza no se podían comprar sábanas ni mantas, como ya las tenía aquí, pues, un baúl, no sé cuántas bolsas, no sé cuántas maletas, por el pasillo del tren dormimos encima de las maletas porque no había sitio, había tanta gente dentro de los trenes que emigraba, que iban para Alemania, que iban para Suiza, para todo el lugar. Fue mal, pasamos un viaje mal, lloramos muchas lágrimas, muchas. Bueno, pues mi padre ya nos estaba esperando cuando llegamos y bajamos hacia el tren, a mi padre se le caían las lágrimas, a nosotros también. Bueno, al fin llegamos allí junto de él, nos llevamos a aquel piso era muy bonito, porque tenía televisión, porque tenía cuarto de baño, que yo en mi casa no lo tenía. Era de verdad muy, muy bonito todo, pero muy triste haber dejado a los abuelos, a los primos, a todos. Estaba con mis padres. Después vino el problema de ir a la escuela. Nos separaron a mi hermana, porque mi hermana era mayor que yo. Entonces ella entró en la cuarta y yo entré en la tercera. Y muchas lágrimas de no querer ir a la escuela, de entrar en la depresión, de no salir a la calle, porque salías y venían los niños a hablarte y tú no les comprendías y te ponías muy nervioso. Pero bueno, después mis padres cogieron y me metieron en una escuela que era español-alemán y poco a poco, en 6 meses, pues ya empezamos a hablar el alemán con nuestros compañeros. ¿Mucho alemán? Sí, sí, sí. Y empezamos a hablar el alemán y ya nos fuimos acostumbrando y luego pues sí, después ya poco a poco. Luego allí hice la escuela, allí conocí a mi marido, tenía 16, a mi marido lo conocí con 12 años. Pero no empecé a andar con él hasta los 17. A los 17 años empecé a salir con él, salimos juntos. A los 18 me casé, porque mis padres eran muy retos, no me dejaban salir. Siempre me querían en casa. Él quería salir porque él era mayor que yo y él le apetecía salir, ir al baile o ir al cine. Y tenía que estar en casa aquella hora que me marcaban. Entonces decidimos, bueno, pues ¿qué hacemos? Pues nos casamos. Pero claro, yo era menor de edad, cuando tenía los 18 años. Mis padres se me pusieron que no querían que nos casáramos. Y bueno, al final cedieron porque vieron que no había nada que hacer. Porque dijeron, bueno, pues mandamos la niña para España y la niña va otra vez para junto a los abuelos y la niña no anda con ese hombre. Pero al final, pues, bueno, ganamos nosotros. El amor que y bueno, después me casé allá. No volvimos a casar aquí, pero seguimos allá, tuvimos 2 hijos. Por cierto, muy feliz, estoy muy contenta de haberlo hecho todo lo que he hecho. Mis hijos están allá, nosotros hemos vuelto a hacer 20 años para aquí, debido a que yo estaba un poco en una depresión y estuve mal y me encontraba mal, estaba un poco agobiada, veía que mis padres eran mayores, que iban a necesitar de mí, porque mi hermana es una mujer enferma y no podía ayudar. Entonces él me decía, ¿qué es lo que quieres? Siempre te veo, encuentro llorando, siempre que encuentro, marchar de mí. Yo quiero para mi casa. Nosotros habíamos hecho una casa en Cabañas, aquí en San Martín. Y entonces cogimos, cerramos los ojos y nos venimos con los ahorros que teníamos. Y aquí llevamos 20 años. Mis hijos siguen en Suiza. Mis nietos están en Suiza. Tengo 3 nietos, que son 3 soles. Y voy y vengo cuando quiero. Entonces, Suiza es muy bonita. También, que no me acordé de decirlo,
Cuando llegué allí, yo me asustaba porque no veías un papel en el suelo, todo limpio. Ibas a buscar cualquier documento, cualquier cosa, rápidamente te atendían, en un momento te lo daban. Si tú no sabías cubrir un formulario, rápidamente te ayudaban a hacer. Buscaban a alguien que supiera español para que te pudiera ayudar. No, en eso no me pasaba mal. Eu con 14 anos, na zona nosa, para ir a facer o servicio militar con Marina, que era daquela, había que enrolarse. Entón, que era enrolarse? Enrolarse que te apuntaran, como formabas parte dunha tripulación dun barco pesqueiro, ainda que non foras, era o patrón do barco, se firmaba despois de tres estados. Iso solamente se acostumbraba a facer con 14 anos. O sea, cando me dixo meu pai, temos que enrolar, tens que enrolar. E digo, alo, como queres facer o servicio militar de soldado? Non, fago o servicio militar, miña marina e miña soldado. Como? Non, aí me marcho antes. Bueno, iso quedou así. Aos 14 anos empecé o aprendizaje, se facían entre 14 e 16 anos. Entón, tiñas que entrar nesa época, senón despois non podía estar. E logo, chegou aos 18 anos, xa tiña o aprendizaje feito, e tiña que marcharme de España se non tiña que ir ao servicio militar. Entón, pues, de alguma maneira, chegou ás miñas más unha dirección donde buscaban xente para, o sea, profesionales. Escribín e me contestaron e dixeron que sempre tiña traballo para mí. E me dieron un e dixeron que era preparar os papeles que me hacían falta, que me mandaban o contrato. E a todo isto, cumplimos 19 anos. E aos 19 anos, meu pai non me quería deixar, tuvo que autorizarme para que me dieran o pasaporte, xa que a maioría da edad que era aos 21. Entón, eu tuvo que autorizarme para que me dieran o pasaporte. Eu non mo daba. Dieron o pasaporte e me marchei. Marchei con 19 anos. E daquela eu xa tiña algún conocido ali. Estou falando dos 62. Non está me trataron de ben. O sea, o suizo é moi educado, moi respetuoso. Con respecto ao idioma, pois non tiñamos moita dificultad porque Suiza, debido a que ten 4 lenguas oficiales, saben falalas casi todos. Entón, pois, a maioría, unha lengua que é moi afín a nosa, que é o italiano, pois a maioría nos entendíamos como italiano. O que quero decir é que aquí, naqueles tempos, non había nada. O que tiña, normalmente, existía a economía mixta, o sea, o home iba a traballar fora, traía un sueldo, e a muller quedaba na casa plantando nas patacas, facendo isto, facendo aquilo, para poder subsistir, porque non chegaba. Que a migración, que eu non tiño nada contra a migración. O que pasa é que eu tiño moito contra a emigración forzada, ou seja, que te obriguen a emigrar. Eu contra iso teño moito. O sea, eu estou moi de acordo con unha persona se quere emigrar que migre, pero que no teu país tens que ter medios de vida. Todo o que se leva dito vale perfectamente para a emigración alesana. Entón, vamos a falar de esa emigración, pero falando sobre todo de, facendo un café, un apartado especial que foi a emigración americana. Para que teñades unha idea de a xente que marchou de Ares, pensade que en 1912 hai unhas cifras, que se non me acordo mal, de 6.000 habitantes que tiña Ares, de 6.000, 1.000 e pico estaban fora. Dos que 950, máis ou menos, estaban en Cuba. Que trouxo a emigración para Ares? A emigración para Ares, pois, bueno, como todas as beneficións, como todas as emigracións, perdón, son beneficiosas, pois trouxo a construción de escolas. Ares, Alianza Aresana, foi a primeira escola de migrantes que se fixo en Galicia en 1904. Cervás tamén fixo a Sociedade de Instrucción, Redes, a Tenencia, e en Seselle houve tamén unha pequena escola, o que pasa que esta escola hoxe non forma parte do patrimonio municipal porque o propietario do terreo cedeu o terreo e edificación para que se poidese dar escola ali. Pero se deixaba de exercer esa función, pedía que retornase a súa propiedade.
iso pasou en poucos anos, e os propietarios reclamaron, e hoxe somos donos de todo isto. Que eran as sociedades de instrución? Bueno, pois as sociedades de instrución, a que formaba parte a Alianza Aresana, eran unhas sociedades construídas polos emigrantes nos povos de orixe e que tiñan como fin axudar a que os rapaces que vivían naqueles povos primeiro recibesen unha formación que ademais iba fundamentalmente orientada á emigración. Estudiaban Xeografía de América, estudiaban Contabilidade, porque moitos deles iban a acabar formando parte de negocios que iban a ser cafeterías ou comercios, e moitos deles, a maioría, como non tiñan tampouco unha formación, acabarían traballando na caña de azúcar ou nas plantacións de tabaco. Bueno, estas, aí tedes un mapa que era por donde había sociedades de instrución. Había en toda Galicia, e en Ares era un dos sitios que contábamos con máis. Tiñan unha peculiaridade, os mestres daquela eran la caña, o mellor que había, non? Contrataban a xente que estaba moi preparada, e ademais había clases nocturnas, bueno, nocturnas que non era pola noite, era xa na noitecida durante o inverno, e diurnas tamén, porque como rapaces traballaban, traballaban facendo labores no campo para que poidesen asistir á escola, incluso a partir das 7 da tarde, entre 7 e 9 da noite, se lles ofrecían clases tamén. Tiñan unhas cousas totalmente innovadoras, porque a metodoloxía de traballo, aínda que non tiñan internet, pero tiñan unha serie de elementos que lles permitían traballar dun xeito diferente a como se traballaban nas outras escolas, que por outra parte eran deficitarias. Tiñan clases de xinaxia, estamos falando no ano 1905-1912. Facían excursións, facían saídas, e os exámenes os facían públicos. Os examinaban a xente, invitaban nun aula, e algunhas persoas lle facían preguntas aos rapaces, e os rapaces ali. E de todo eso daba nota a prensa, que estaba moi vencellada a estes movimentos. Tamén todas estas xentes que vinieron de alá, as que viñan, como diríamos hoxe, forraos, traían cartos abondo, fixeron unhas casas bastante impresionantes, algunhas delas xa non existen. Esta está estupendamente restaurada, bueno, a coñecedes todos, non? Sí, sí. Pero esta, ao mellor, vos resulta un pouco máis descoñecida. Esta era a casa que estaba onde hoxe está o Concello de Ares, que se chamaba a Casa de Primo. Era unha casa que tiña uns xardins con elementos de plantas incluso traídas daqueles países de América. Esta foto tamén vos chocará un pouco, ¿no? Esta é unha foto tomada desde a Lengüeta Grande, pero collendo Ares hacia dentro. Isto sería a casa de Vilar, Tepui, a pastelería, esta casa ainda existe. Esta donde está para a farmacia, e aínda se conserva a farmacia. En Ares hai dúas biografías que contan a experiencia dos emigrantes. Unha delas era de Manuel Rodríguez Ramos, coñecido como Canelo, e outra de o propietario daquela casa onde está o concello, que era Prín, que se chama Proalma. Este grupo escolar se fixo en 1955, cando se liquidou o patrimonio da Alianza en Cuba, e se edificou esta escola, que é o único vestixo que queda xunto co palco, que tamén o fixeron xentes selladas a Habana, e o que queda daquela. Ares tamén aquí formou a guerra civil, tamén tivo incidencia aquí, como non podía ser de outra maneira, activo en toda España, e aquí había un acuartelamento en Montefaro. Cando se produciu a sublevación, baixaron os soldados, entón aquí non houbo, digamos, combates nin cousas así significadas, pero que si houbo moita xente que sufriu as consecuencias da guerra civil e acabou marchando para fora. O bon Ramón, esa foto está en Pontedeume, foi asaltado por republicanos disfrazados de gardas civiles, despois de concentrarse na cova de Santa Mariña,
de que un exalcalde de Ferrol, preso no castelo de San Felipe, se descolgara pola muralla, entón asaltan este barco, fuesen con él camiño a Francia, era un barco de vapor, e cando está no medio do mar, se agota o combustible, e quedan a deriva. Empezan a arrancar as táboas da cuberta e a queimalas, non chega, os auxilia un barco francés, os leva a La Rochelle, en Francia, onde acaban todos nun campo de concentración. Logo despois o barco volve a España, e é reparado e sigue facendo a súa función. A emigración continental, a emigración a Suiza, temos uns salesanos tamén, é unha emigración que se produciu a partir, sobre todo, entre 1945 e 1973, se produciron estas salidas camiño de Europa, aínda que houve algúns contingentes que foron tamén a América. Traballadores españoles que iban a América tiñan unha ventaxa con respecto aos autóctonos, que iban con un contrato temporal. Entón, aos deses países les era máis barato contratar traballadores españoles que contratar os traballadores propios, que tampouco tiñan demasiados, porque a partir deses anos estaban sufrindo as consecuencias de finais da Segunda Guerra Mundial. Un millón de persoas, como vedes, entre 1950 e 1973, o esquema do emigrante europeo: traballar, aforrar, gañar para unha casa e volver ao país coa situación mellorada.